Boa tarde, xente. Aquí estamos no terceiro episodio da serie do Mes da Ciencia Contada en Galego no IGTV da miña conta de Instagram para dar puro apoio ao Mes da Ciencia en Galego das bibliotecas públicas galegas e das bibliotecas escolares que están a promover, a difundir toda a ciencia que se atopa escrita ou que se difunde ou se divulga ou se atopa en galego en diferentes formatos a través de diferentes actividades. É que nós, dende esta canle, dende esta ferramenta do IGTV, pois trasladamos ao audiovisual os fíos, cos chíos a modo de resumo, das principais entradas ou dos artigos máis vistas, máis lidas, máis vistos, máis lidos ao longo de todo este tempo no meu blog en castelán, Una bióloga na cocina. En este terceiro episodio, pois, a entrada protagonista que fecha o top 3 de entradas con maiores comentarios, maiores lectores, maiores visitas, ou co artigo, como queirades chamalo, que dediqueille a esa bebida milenaria que todos conhecemos con o nome de cervexa. E digo de milenaria porque os primeiros vestixos apareceron aló pola antiga Mesopotamia e observouse a través de numerosas pesquisas que ademais dunha fermentación alcohólica, que é a fermentación que acontece na elaboración da cervexa, do pan e de outros alimentos de orixe biotecnolóxico, onde os azúcares presentes nese alimento son modificados pola acción das levaduras para dar lugar ao etanol ou alcohol máis o CO2, que é o responsable non da espuma no caso da cervexa e do burbulleo a efervescencia da mesma, dos olliños ou dos ocos ou os buracos no caso do pan, pois non só acontecía nesas cervexas mesopotámicas a fermentación alcohólica, senón tamén a fermentación complementaria de tipo lácteo, que era responsable dese amargor tan apreciado e característico da cervexa, apreciado polas persoas que gostamos das cervexas ben amarguiñas. Esa fermentación láctica que hoxendía sabemos que é responsable de moitos dos produtos lácteos como queixo, yogurte e que sirve para transformar esa lactosa, que é o azúcar máis presente no leite, para dar lugar a glicosa e outros componentes e transformar ese leite nos produtos derivados do mesmo. Ben, pois, a partir de entón, comezaron a elaborarse diferentes receitas, diferentes protocolos para fabricar a cervexa, ata que un día, alá na Alemanha, o Guillermo IV de Baviera dixo: vou ser o primeiro en facer a primeira norma de calidade da cervexa. É dicir, definir o que é unha cervexa, as regras para a fabricación da cervexa e como debe denomearse ou deterse en conta a nivel de legislación comercial o que é unha cervexa. Hoxe en día, a nivel sobre todo industrial, non se leva a cabo literal esta lei da pureza para a elaboración da cervexa, pero sí que moitos dos seus pasos principais se teñen en conta. Veredes, para poder levar a cabo unha cervexa, o primeiro paso que se fai é a obtención da malta. A malta é o primeiro ingrediente, sen o cal non existiría cervexa. E a malta obtense a partir da xerminación da cebada, que se consegue mantendo a cebada, que é un grao de cereal semellante ao trigo ou ao centeo, sometido a unha determinada temperatura e sumerxido nunha certa cantidad de agua. Unha vez máis xerminado é que o temos a malta. E con esa malta é unha auga que aquí discuten autores, pero din que a auga é un dos ingredientes que define a calidade final da cervexa, dependendo de como sexan as características físico-químicas desa auga, logo será así a calidade final da cervexa. Pois obtemos o que é o primeiro mosto de cervexa. En ese mosto de cervexa cócese, en ese punto engádaselle o lúpulo. O lúpulo, que son esas flores femeninas, unha planta que crece en vertical, pegadiña a uns paus, non sei se puidestes ver en algún momento os cultivos que hai aí en Mabegondo, no Cián. Crece, característico porque crece
pequeniño pau de forma vertical, pois as flores femininas desa planta aportanlle á cervexa o seu característico amargor, son as responsables dese amargor da cervexa, ademais son as principais responsables da súa conservación, teñen unha potente acción antibacteriana e tamén dañe certo arume, non son ata certo punto non só conservantes, senón tamén aromatizantes. Despois dese cocemento levas a cabo unha filtración dese mosto e ese mosto antes de producirse a fermentación, é dicir, de acrecentarse ou engadirselle as levaduras responsables da fermentación alcohólica, ten lugar un arrefriado. Así que remata ese resfriado, engádense as levaduras. E aquí observamos dous tipos de cervexas en función de como teña lugar a fermentación e do tipo de levaduras que se engaden. Se a fermentación ten lugar na superficie dos tanques ou dos biorreactores onde se está a producir a elaboración da cervexa, temos cervexas de tipo ale, que son as cervexas que coñeceredes como IPAs no mercado ou as típicas cervexas escuras ou pretas irlandesas. Esas son as cervexas ale de alta fermentación ou de fermentación en superficie, que requerirán de tempos de fermentación máis curtos, pero temperaturas de fermentación máis altas. E aquí as cepas de levaduras que se empregan son as mesmas que as que se empregan no pan, as da especie Saccharomyces cerevisiae. Se pola contra a fermentación ten lugar no fondo dese tanque ou dese bioreactor e se empregan como levaduras as cepas da especie Saccharomyces calvergensis e outras non as Saccharomyces cerevisiae, falamos dunha cervexa tipo lager ou cervexa de fermentación baixa ou baixa fermentación, que require de tempos de fermentación moito máis longos, pero temperaturas de fermentación moito máis baixas. Logo desa fermentación e garda, que se lle chama, ten tamén lugar un posterior arrefriado, e aí comezas un novo filtrado e unha serie de procesos que no caso da industrial, teñemos aquí un diagrama de fluxo, que é un pequeniño esquema coas principais etapas de elaboración dos diferentes componentes dun produto alimenticio. Vedes aí máis ou menos o comezo de todo, e aquí na segunda parte vedes como vai elaborándose despois da fermentación. Tedes o arrefriado, o filtrado da cervexa, aí clarificase a cervexa, estabilízase tamén por se hai sustancias coloidais, prefiltrase e levas a cabo unha posfermentación con un sistema químico determinado, e ten lugar, sobre todo nas industriais, algo que ao mellor descoñecedes, non as que se levan no barril aos bares, restaurantes, cafeterías, senón as que mercamos nos supermercados, que veñen en latas ou en botellas de vidro, ou que se coñece como unha pasteurización flash. Non sei se podedes ollar aí, que é unha pasteurización moi moi rápida, de 2 segundos, a unha temperatura de pasteurización normal, de 68 a 75 graus Celsius como máximo, para rematar con unha, como vedes, neste caso, unha carbonatización, é dicir, un engadido do CO2 para dar máis escuma, para dar máis bulleo e efervescencia, e nese punto onde pode eliminarse o alcohol para dar lugar a unha cervexa sen alcohol, que xa sabedes que sen alcohol non é, porque pode ter ata 1% de alcohol en volume, nese punto final da post-fermentación elimínase por método químico o alcohol, e temos a cervexa sen alcohol. Logo remataríamos pois con seu envasado e o seu almacenamento e a posterior comercialización ou venta. E xa para rematar o vídeo, dúas curiosidades que vos deixar aí. Se sodes fanáticos ou gostades moito do Harry Potter, seguro que escoitastes
as típicas cervexas de manteiga que tomaban cando ían aí ao bar, que agora non lembro o nome. Pois estas cervexas poderían chegar a facerse, pero habría que modificar a fermentación alcohólica producindo un maior contido de alcohol e descompoñendo ese alcohol nos seus componentes, que son acetaldehído e o diacetilo, para que unha maior concentración nese líquido da cervexa final de diacetilo aportara eses arumes, eses sabores máis propios da manteiga e dar lugar así a esa cervexa de manteiga do Harry Potter. E logo decirvos que as cervexas light, un menor contido en azúcares, poderían levarse a cabo se modificamos dentro desas cepas do xénero Saccharomyces o xén Dex, para dar lugar a unha menor presencia de carbohidratos e ser así cervexas máis light. E se estaredes vos preguntando se as persoas son celíacas, como pode levarse a cabo cervexas sen gluten, porque a cebada, ao igual que o trigo e o centeo, contén gluten na súa composición. Pois ben, é simplemente engadindo nese diagrama que pudestes ver, nun destes etapas iniciais, engadindolle unha enzima ou un composto que degrade o gluten e que logo no etiquetaxe apareza como sen gluten ou como certificado da asociación a Federación de Asociacións de Celíacos de España, ou FACE, que é esa espiga barrada que sabemos que garante ás persoas celíacas que esa cervexa ten uns niveis de gluten controlados non superiores aos 2000 miligramos por litro desa cervexa. E ata aquí o vídeo de hoxe, agardo que gostarades del, e que cando tomedes, se poidemos en algún momento desta pandemia tomar unha cervexa, se saibades un pouco máis que o que estades a tomar. Así que nada, deixo vos xa, vémonos no seguinte vídeo, e deicalaba todo.